pois empezamos esta folga porque o conflito este xa se empezou a enquistar na negociación anterior. Bueno, pois agora pois desembocou no que desembocou. A xente pois está pois moi queimada, dicilo así. Entón, pois por eso se logrou pois os acordos todos que se fixeron hasta agora da plantilla, pois foi todo por unanimidade. Porque eso indica moito, non? Eso indica pois que a xente pois que está pois fodido polo que está pasando na nosa empresa. Bueno, pois esperamos que isto salga adiante, vamos a aguantar, a plantilla eu penso que vai aguantar, bueno, pois a ver o que sale de aí. Porque quero contradecir absolutamente a información que está a facilitar a prensa ao Concello de Lugo. Está dicindo que gañou, que lle deron a razón, que os servicios mínimos están ben dictados. Só vou ler isto e que cada quen que interprete. E a prensa é moi hábil e sabe interpretar perfectamente. O que vou a decir? Sostido que o que antecede nos hallamos ante un incidente cautelar de carácter preliminar e urxente, por ende non permite ao non dispoñerse de todos os elementos de xuicio efectuar un pronunciamento sobre o fondo do asunto, que non é outro que a legalidade ou non dos servicios mínimos decretados, o que deberá abordarse na sentencia que se dicte. Isto ven a decirnos que non se nos estima a medida cautelar solicitada na propia demanda de impugnación dos servicios mínimos. En todo caso, non nos suspende o xulgado, pero suspendidos están, xa que dende o primeiro día de folga, por unanimidade da plantilla, como comentaba a compañeira do UGT, se decidiu incumplir os servicios mínimos, porque para a plantilla de Urbaser, para o comité de folga e para as tres centrais sindicais que temos presencia nese comité, son claramente abusivos e vulneran o dereito de folga. Por tanto, agardamos que o que non se fixo con carácter urxente se acabe facendo na sentencia definitiva de servicios mínimos. A maiores deso, quero comentarvos, o conflito de Urbaser non o vai a resolver seguramente o ámbito judicial, o ten que resolver necesariamente as partes en conflito. A dirección de Urbaser, por un lado, os traballadores de Urbaser polo outro, e, por suposto, o Concello de Lugo, que casi podía poñelo directamente do lado da dirección de Urbaser. Primeiro, pola decisión sobre o tema de servicios mínimos que adoptou, e segundo, por estar todos os días intentando amenazar con medidas excepcionais, como a que saía nos medios hoxe, falando de que esta tarde Traxa, a empresa pública Traxa, sacaría o lixo das rúas de Lugo. Ben, pois nin con esas vai a mover a posición que a plantilla ten neste momento. Se van a seguir incumplindo servicios mínimos. O 100% da plantilla vai a seguir en folga. E o que me parece vergoñento é que o noso, o goberno municipal, o goberno desta cidade, non sea capaz de, durante unha semana, non facer sentar a dirección de Urbaser a negociar. Eso demostra absoluta deixadez nas funcións de goberno que o PSOE está tendo na cidade de Lugo.